disponía. A Xunta de Galicia está dando novas sinais de non acatar as sentencias judiciais nin a legislación actual e mostra disposición para seguir consentindo a actividade ilegal de Aucosa e convertirse en cómplice dos cheiros vertidos ao mar e o risco de accidente grave por intervención dunha sustancia perigosa como gas natural licuado. Diante desta situación, reafirmamos a disposición veciñal para afrontar a necesidade de novas movilizacións e posiblemente o requerimento de maiores esforzos humanos e económicos para recurrir aos tribunais contra a presunta colaboración de calqueira administración coas infraccións e abusos de Aucosa. Dende aquí, solicitamos ás autoridades autonómicas e particularmente ás locais a todos os representantes da veciñanza no Concello que sexan consecuentes co acordo de último pleno e poñan en marcha todas as capacidades institucionais para restablecer a legalidade sendo extinguida a autorización ambiental integrada e se proceda a clausura da actividade insalobre, contaminante e perigosa da Aucosa. Trátase de defender o interese xeral diante dos problemas diante dun problema que afecta a toda a sociedade por igual, sen distincións polas ideas en función de intereses particulares. A legislación establece que os dereitos de saúde, traballo e medio ambiente adecuado para vivir prevalecen sobre calquer tipo de dereito empresarial ou económico. A veciñanza non busca confrontacións de ningún tipo. Queremos que se cumpla a lei. Os dictados da lei e dos tribunais sinalan que a actividade da Aucosa non é compatible co ordenamento urbanístico para a zona litoral de Cabanas e Rande. Os fedores nauseabundos, os vertidos ao mar na rede Natura, en zona de producción de pesca, marisqueo e cría de mesillón. Os ruidos, a construcción e funcionamento dunha planta satélite de almacenamento e regasificación de gas natural licuado demostran a vulneración permanente da lei. Despois da ampliación das instalacións de Aucosa, baixo o pretexto de aplicar as mellores técnicas disponibles no proceso de producción, todo sigue igual, porque a tecnoloxía, por moi moderna que sexa, non fai o milagre de transformar en limpa unha actividade contaminante. En ningún caso, a tecnoloxía debe aplicarse coa finalidade de suplantar a lei. Polo que esta empresa debe trasladarse a un lugar axeitado, onde non atente contra os dereitos humanos e poida adaptarse á legalidade vixente, pola saúde pública, polos postos de traballo en mar e terra, por un aire limpo adecuado para vivir, por unha vida libre do risco de accidente grave debido á intervención do gas natural licuado, sustancia moi perigosa, litoral, Ensenada, Redondela, libres da Aucosa. Muchas gracias, Julia. Aucosa, fora da ría. Aucosa, fora da ría. Aucosa, fora da ría. Aucosa, fora da ría. Muchas gracias a todas y a todos. De verdad, necesitamos a la colaboración de todos para conquistar el objetivo de quitar este problema tan grave que tenemos dentro de nuestras casas, al lado de nuestras casas. Gracias, hasta la próxima. Muchas gracias. Dai, ci vuoi?